Non abras a porta. Bastará con que mires a través do cerrollo para verte fai 3 décadas. No pupitre Oliva estaba sentado, na última fila dunha aula que finxía atender as explicacións dun barbudo profesor sobre un mapa mundi. Ali estaban as capitais da veterana Europa: Roma, París, Londres. O neno pálido de pescozo de avestruz escribía versos nun pano de mesa. Cultivaba unha leira de palabras. Palabras que corrían como cabalos salvaxes. O seu compañeiro, o da cabeza de ovo, descortizaba un reloxo sen compaixón, coas pezas escondidas no caderno cuadriculado. Atenas, Ámsterdam, Budapest, que lonxe quedaba Europa, que preto o país dos soños.